Membros e compañeros do Goberno provincial, traballadores públicos desta casa, medios de comunicación, amigos, amigas, veciños, veciñas, moi bo día a todos e grazas por estar aquí nesta comparecencia, donde é a terceira vez en menos de 3 anos donde estamos para presentar os orzamentos provinciais da Diputación de Pontevedra. Unha cuestión que non é menor, porque onde semella que a veces en outros ámbitos pois é xa normal, por desgraza, que non se presenten, e xa non digo aprobar os orzamentos, e aquí, en cambio, sí. Aquí, a estabilidade política permitirá que o día 1 de xaneiro entren en vigor unhas novas contas, que é o mínimo que decir que habrá novas medidas que se van a mellorar as existentes e que corrixiremos eivas que fomos detectando ao longo deste último ano. E aquí, a estabilidade permite que un orzamento que se parecerá á provincia e é o que agarda a provincia da Diputación. Hai un proxecto que gustará máis ou menos, pero non hai nin concesións, non hai nada, ningún custo inasumible, nin hai nada distinto a un goberno cun único socio, toda Pontevedra. E aquí, como digo, a estabilidade vai a facer que ocurra, aconteza algo que noutros lugares semella imposible. Por poñer un exemplo, en menos de 3 anos, 3 orzamentos, que son os mesmos que leva aprobado o Goberno Central en 7 anos. Así, o orzamento da Diputación de Pontevedra para o ano 2026 vai a ser de 238,6 millóns de euros, que son preto de 29 millóns de euros máis, un 13,6% máis que o exercicio 2025, que se sumamos os organismos autónomos, o orzamento consolidado será de 243 millóns de euros. Son cruciais no global, porque nunca esta casa dispuxo de tantos recursos para xestionar e son cruciais no concreto, pois recollen iniciativas novas prácticamente en todos os eidos, pero son, sobre todo, ferramentas sen precedentes aos servicios dos concellos, dos cidadáns e de colectivos. E imos cos primeiros. Por terceiro ano consecutivo, 1 de cada 3 euros será para apoiar os concellos cando máis o necesitan. A suma dos servizos de cooperación e asistencia intermunicipal chega aos 80 millóns de euros. 3, ademais, serán os plans estrelas para os concellos de menos de 50.000 habitantes. Un plan máis provincia que no ano 2025 permitiu executar máis de 350 obras, creáronse 660 empregos, estará dotado con unha cifra récord, 50 millóns de euros. Ano 2026, no que tamén podrán dispoñer os concellos dos fondos do ano 2027 vía anticipo. E a efectos contables, fora do orzamento, un novo plan extra, de novo con 35 millóns de euros para executar proxectos estratégicos, e o terceiro plan extraordinario de infraestructuras deportivas, novamente con 8 millóns de euros para modernizar as instalacións deportivas da provincia. En resumo, 59 dos 61 concellos da provincia dispoñerán o vindeiro ano dunha inxección sen precedentes de 128 millóns de euros, que poderán xestionar con autonomía total para facer investimentos, para pagar facturas, para crear emprego e para redactar proxectos estratégicos. Cando nos necesitan, estamos. A súa situación non se compara coa de ningunha outra e tampouco as dificultades. Eu, por sinalalo, o concello con máis poboación dentro dos de menos de 50.000 habitantes, Vilagarcía, dispón dun orzamento que equivale a un plan extra, 35 millóns de euros. E a efectos de Diputación, estes concellos só contan con estas ferramentas, con estas vías. As cidades, en cambio, non. As cidades dispoñen de convenios, de obras por iniciativa propia que executa
a Diputación, grandes eventos, e isto, sin embargo, pois non nos impide seguir ao seu carón. Vigo, malia ter 100 millóns de euros máis de orzamento que a provincia, ou Pontevedra, que ten un orzamento máis grande que a suma dos 4 concellos que lle siguen en tamaño, nós estamos orgullosos de ser, aínda así, un motor de investimento nas dúas cidades, en Vigo e en Pontevedra. E quen queira abrir guerras políticas con esta casa só podrá basear no cálculo electoral, porque os números reais falan por sí mesmos. Investimos como nunca nas cidades de Vigo e Pontevedra. En 2026 seguiremos. E así, nos orzamentos do ano 2026, novamente aparecen consignados 7,5 millóns de euros para financiar convenios de obras cas cidades de Vigo e Pontevedra. Financiar e executar, porque dáse a circunstancia que estes dous concellos, que son os que máis reciben, son tamén os que máis confrontan, son os que máis obstáculos poñen e son os que máis dificultades teñen a hora de executar as súas obras. En nós, insisto, na Diputación, só van a topar colaboración. En Pontevedra, desde que chegamos ao Goberno, estamos investindo cada mes nesta cidade máis de 1 millón de euros ao mes. De cara ao ano 2026, dotaremos novamente diñeiro para preparar a Bienal de 2027. Estamos a falar de máis de 210.000 euros e tamén a consignación de 8 millóns de euros para o museo. Manteremos a reserva de 7 millóns de euros para Santa Clara. Eso figura nos remanentes. Financiaremos a redacción do proxecto do novo centro logístico do museo, 35.000 euros. Reservaremos 100.000 euros para o triatlón e 300.000 euros para os premios Feroz e pronto anunciaremos boas novas en materia de deporte en Príncipe Felipe, que se sumará a que anunciou o vicepresidente a semana pasada, que é o maior investimento do Centro Príncipe Felipe. En Vigo, estamos agardando a sinatura pública, como se fai con todos os concellos, para que se poidan investir 5 millóns de euros na piscina de Teis, pero a maiores consignamos 1,2 millóns de euros para a reapertura e recuperación do Teatro Cine Fraga e reservamos 5,3 millóns de euros dentro da senda orzamentaria prevista para a reforma da grada gol do estadio Abanca Baleidos, donde a Diputación vai acabar sufragando o 50% do custe desta obra, é dicir, 13 millóns de euros. Ademais, unha noticia que beneficia as dúas urbes. Consignamos 100.000 euros para a redacción do proxecto da Vía Verde do treito entre Pontevedra e Arcade. Aquí o obxectivo final é a unión das dúas cidades, Pontevedra e Vigo. E aquí tamén vamos a darlle continuidade e avanzar en función do que o Adif nos permita. Iremos desgranando pouco a pouco as novidades dun orzamento que un ano máis volve reforzar as prioridades e bandeiras deste goberno provincial. Porque somos e queremos seguir sendo a provincia do deporte. E o orzamento neste servicio medrará un 35%, chegando aos 8,6 millóns de euros. Pero o máis importante está en medidas como as que onte anunciaba a vicepresidenta, un plan de equipamentos pro deporte dotado de 1,8 millóns de euros para apoiar a renovación de equipamentos deportivos, instalacións de asociacións, clubes e colectivos, e sempre que non sexan municipales. A liña de axudas para mercar vehículos deportivos, que sacamos este ano, de Pován, vai se incrementar en máis do triple. De 300.000 euros vaise a 1 millón de euros. A creación dunha oficina de atracción de grandes eventos deportivos á provincia, o Rías Baixas Sports Commission. O incremento nun 31% no orzamento para
un proxecto que puxemos en marcha co inicio do curso político, o noso clube, a Canteira das Canteiras, que xa hai inscritos máis de 1.400 rapaces e rapazas. En xeral, a mellora de liñas destinadas a clubes e deportistas de toda a provincia. Tamén somos e queremos seguir sendo unha referencia turística na España verde. É un emblema que dá a volta por todo o mundo e as Rías Baixas é o noso gran tesouro provincial e queremoslo coidar. E por iso o que facemos é mellorar o orzamento en turismo nun 17% ata chegar aos 7 millóns de euros. Con novas liñas de axudas para axudar aos concellos á súa promoción turística, con máis iniciativas de formación do sector empresarial e cunha suba do 47% no apoio ao Rías Baixas Fest, a banda sonora do verán, que tamén se vai a incrementar en número. E por outra banda, o benestar social da provincia sentirá esta Diputación máis preto que nunca no ano 2026. Se xa me referín antes a Príncipe Felipe, que verá mellorado o orzamento nun 20%, en benestar social contará o vindeiro ano con 7,6 millóns de euros, un 15% máis, para financiar unha nova e moi necesaria e demandada liña de axudas para a adquisición de vehículos por parte das entidades sociais cun orzamento de $500.000 e mellorar tamén nun 20% as axudas directas a estes colectivos. En cultura, un incremento do 7% que repercutirá nun aumento do 20% do Culturea, nun incremento dun 20% nas axudas para a Escola de Música ou nun 50% de incremento na recén estreada liña de axudas para agrupacións musicais e bandas de música para a adquisición de vestuario e instrumentos. 300.000 euros para esta medida. E queremos tamén ser unha provincia equilibrada territorialmente a todos os niveis. E isto ten un reflexo en 4 servizos clave nesta casa. Para ter unha provincia máis vertebrada, en infraestructuras, 13,7 millóns de euros, nada menos. Un 56% máis de fondos, co obxectivo de mellorar e modernizar os máis de 1.600 kilómetros de rede viaria de titularidade provincial. Para ter unha provincia máis cohesionada socialmente, no Servizo de Fomento de Emprego disporá de case un tercio máis de recursos, especialmente para mellorar os obradoiros formativos e de inserción nos concellos, o programa Máis Emprega. Para ter unha provincia máis comunitaria, un incremento dun 20% de liñas de axudas que se van a beneficiar as comunidades de usuarios de augas e asociacións veciñais. E, por último, para ter unha provincia con máis futuro, o Servizo de Reto Demográfico e Xuventude contará cun incremento dun 13% máis de orzamento para reforzar medidas de conexión co noso rural, de saúde mental, actividades sociais da nosa mocidade e iniciaremos unha reforma importantes e necesarias obras no Centro Vacacional da Lanzada cun importe de máis de 200.000 euros. Naturalmente, gustaríame estender así en cada un dos servizos. Igualdade terá un 6,5% máis de recursos, medio ambiente preto dun 10% máis, faremos reformas en boa parte dos edificios de titularidade provincial desde o Servicio de Arquitectura, pero, en fin, o que é certo é que falamos dun orzamento orientado a atender as necesidades da provincia na medida das nosas posibilidades e competencias e sempre despois de escoitar e entender. E asegurolles que nada disto sería posible sen xestión. Lembrarán unhas semanas que este equipo de goberno tomou a decisión de amortizar por completo os 19,5 millóns de euros que había de débeda na Diputación a raíz
dun crédito solicitado no ano 2021. Isto tivo dous efectos inmediatos. O primeiro, can cancelación desta débeda, o aforro de case 2,9 millóns de euros de intereses. E o segundo, que a Deputación de Pontevedra pasou a ter técnicamente débeda cero. E para os que continuamente desprezan a xestión, quizá a pregunta sería outra, ou as preguntas serían outras. Cantas desas medidas que anunciamos hoxe aquí, e máis outras moitas que hai, permanecerían nun queixón se non fixéramos fronte ao pago desa débeda? Cantos plans de benestar social, deporte ou cultura quedarían en nada por ter que pagar esa débeda? Cantos colectivos quedarían e deixarían de ser atendidos? Se cadra así cambia a resposta. A xestión comeza a ser valorada e aplicada, que é o que nós levamos facendo este goberno desde o minuto seguinte a tomar posesión alá no ano 2023. E xa para rematar, quédame o último capítulo. Se cabe, o máis importante, o dos agradecementos. Chegar a este punto, pois tuvo semanas de moito traballo interno. Nos remontamos ao grupo de goberno, pois alá nun dos moitos encontros de traballo, pero un que reaccionamos en Alama. Isto estamos falando no primeiro semestre do ano 25. E foron moitas xornadas de traballo, así que eu quero darlle as grazas aos empregados públicos e ao magnífico equipo de deputadas e deputadas que temos, porque eles o que fixeron foi volcar neste documento todo o seu esforzo e todas as súas grandísimas ideas, que non foi fácil escoller. Non foi fácil escoller. E xa digo, presentamos uns orzamentos que encamiñan ahora a súa tramitación. O próximo luns estarei defendéndoas no Parlamento de Galicia, porque viñamos de 2 mandatos onde non se defendían no Parlamento, ata que o día 1 de xaneiro entren en vigor estas contas e a provincia renove o seu proxecto de escoitar, de entender e de atender. Moitas grazas a todos. Bo día. Bo día.